moita feromona, cheiraba eu ali. Esos da primeira Os fila. da primeira fila era como, Dios mío, que ansia teñen, son como jabalí. Mira, Estaba vai. ali, vían pelo e gustaba de saber. A ver, de que é o curso de hoxe? De que é o curso de hoxe? Me importaba. De que é o curso? O curso é de pintura. De pintura? Sí, é de pintura, xa vim preparada, mira, é de pintura. Xa me tarda a aprender a pintar para expresarme artísticamente. Que te queres expresar, tío? Que queres expresarte ti? Pois o que levo na cabeza. Logo que queres pintar? Serrín? Iso é o que queres pintar, tío? Serrín que tens na cabeza? Aire? Queres pintar o aire que tens? Eres ben aparvado. Tens cada cousa na cabeza que... Que tes eso? Blandina. Que... Blandina, por favor. Que tes eso? É que eres puntoso, muller, por que lle dices a Hortensia? Non dixen yo que pensaba. Tranquila, Hortensia, tranquila, viña, que si... Tampouco te podes así, Saberás que non pasa nada, despois imos á feira e compramos uns churros. Viña, e tranquila, tranquila. Bos días, benvidos todos ao curso de iniciación a pintura, onde todos vos ides aprender a expresar-vos artisticamente. Pero, non son eu só. Non te revires, Non te me revires. Tampouco eso, non te vayas así ahora. Al- Tampouco non me vayas así, Dixes unha cousa e xa está. Algún problema? No, tranquila, señorita, tranquila. Usted o seu que estas son familia miña todas. Ben, pois comenzamos. Antes de nada dicirlles que teñen diante todos os elementos para o curso de pintura. Por exemplo, as paletas. Ven vostedes as paletas? Teñenos aí diante. Mire, señorita, vou yo dicir eu antes de que yo diga Blandina. Somos algo rústicas, pero tampouco hai necesidade de chamarnos paletas. De paletas nada, Oiche, non estamos nós aquí para que veña aquí a ninguén a insultarnos, Eu non veño aquí a que me veñan a insultar. Paletas nada. Usted... Refiro-me ás paletas para misturar as cores. Con colores. As colores. Colores. Esto. Colores, saco chuseo. Avareadas. Esto, señorita, esto, ¿verdad? Vexo a vostede un pouco alterada. A pintura viralle moi ben. É relaxante. Relaxante, a pintura. Sí. Pintura vai ser relaxante. Relaxante é o tranquimacín. Ese que é relaxante. O tranquimacín é relaxante. A pintura non é relaxante para nada. Nada, non se vereu. A pintura non é relaxante. Non te poñas así, tranquila. O meu Carme dedicouse toda a vida a pintura e non era relajante para nada. Que ele viña ca espalda escarallada. É que de relajante tamén está dicindo tonterías. Vamos a ver. Veña o curso a... Pero teu Cosme era pintor de brocha gorda, muller. Era... Tiña brocha ben gorda. Pero... Pero tiña brocha gorda, pero de noite non lle funcionaba ben. Ai, eso dilo ti, eu nunca tuve en queixa. Parta. Ana, que insinúas? Como? Que estás dicindo do meu Carme? Que facían o hotelé? Veño eu aquí a... A mí non, atendede. Señoras, por favor. Atendede, Quero comenzar coa clase. Parece que lle colleu algo de gripe, non, a Borxa. É que debe ser de Santa Comba por aí. Para así fuerte. Traen cada súa paleta. Esta. Si a das cores de mesturar as colores. E
todos os elementos, por favor, para facer a clase de pintura que imos comenzar con debullar. Con debullar. Por debullar, este ano... Debullar, Teo. Este ano hasta Vamos día... a enseñarte a debullar. Vas a levar unha variedade aquí. Vamos a enseñar. Antes de comenzar a debullar nada, Merda. hay que... ¡Hostia, cabaga! Retorci ya le han jugado. Sí, yo. Pasó. Perdone, señorita. Señorita. Antes de comenzar a debullar nada, imos aprender as técnicas pictóricas. Por exemplo, o óleo, acuarela e o pastel. O pastel O pastel é a máis sincera. Se vos parece, comenzamos co pastel. Veña, va. Pero Pasa me- que Eu estou algo xa de postre, non vou querer Eu, por nada. exemplo, eu empezaba polo pastel, pero quitou-me o médico o azúcar por culpa da tensión. A mí o que me gusta son os gusanitos. Quitaron ahora os de 5 pesetas, xa non os hai. Pero gustan os gusanitos, non pode ser. E logo, os churros. Refírome Eu quería churros. Despois. Refírome á técnica pictórica do pastel. O pastel. É como a técnica do óleo. Do óleo. Sí. Do gasóleo, do gasóleo. Sáleo. No, do agrícola, do A agrícola. pintura do óleo. Do óleo. Óleo. Como? Óleo. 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 Ai, moi ben fai Carmiño por Fai no óleo, óleo. Carmiño. Óleo, fai no Carmiño. Vamos pasalo. Gostanos moito. O que pasa é que óleo, Está óleo, buenazo. A nosa óleo. pintura sempre nos gustou de siempre, verdad? A mí a pintura, a mí, señorita, a mí a pintura que me gusta é a de Titanluz. Esa está buenaza, a de color rojo, porlle así a tarta de fresa, a tarta de queixo por enriba, a pintura Titanluz roja. Sí. Está buenaza, non podes abusar moito que dar dor de estómago, pero está buenaza a pintura Titanluz. Para que despois quedan as bragas perdidas tamén. ¿Verdad? Está boa. Comimos moita. Ah, por qué? Hemos comido moito. Quedou a min, o meu corme dedicábase á pintura e deixou antes de marchar da casa, porque tiene o da casa. Ai, botei o meu corme da cara porque a mí non me rendía, non rendía na casa. Comen a pintura. Comen a pintura. Comemos. Comemos. Comemos a pintura porque non se pode tirar nada agora, miña non, nena. sin día non se Nós pode temos tirar. comido moita pintura de Nuestro Señor, eh? Yo. Lo que pasa que, claro, máis de 2 botes repiten, pero... Estábamos a falar das técnicas pictóricas, recordan? Sí. Falábamos do óleo, da acuarela Acuarela. e do pastel. Pastel. E, falando de todo un pouco, podem-me dizer o nome de algum pintor célebre? Podo decir Non serve o seu marido. Merda. Os outros non conocíamos, eh? Sei que hai un opino moi bo, pero... Está ben. Vou dizer un. Non ten ningunha gracia. Non ten gracia porque... botaron a culpa... É algo careiro. Continue, señorita. Por exemplo, Sí. coñecedes algún pintor que se chame Sorolla? Sorolla. Sorolla? Sorolla, é o de Operación Triunfo, Sorolla. Sorolla. É máis David Bisbal. Ai, non é ese. Ai, non. non pode Ai, ser, non é isto outra. supérame, eh? Non, Sorolla sai de Santa María. Esa, Sí. qué buenaza é, qué Bueno, buenaza é que tan é. lista é, Dios mío. Esa era Sorolla de la zapatería. Eu non é. Que facer? Estamos co óleo, cas pinturas e... Estamos coas pinturas. Sí, E isto supérame totalmente. sí. Que están pintando? Vamos pintar. Pintamos xa. Ah, que eu están pintei, pintando? eu xa pintei. Usted... Ai, mira, pai, miña irmán que lle fixo unha foto súa pintada. Ai, que Pero ainda non acabei, eh? Fiz un retrato. Fíjolle... Que doente.
así, Pero non mira, acabei. mira, A ver, ¿qué retrato fixo Ahí está, vostede? mira por este lado. Qué bonito. Qué bonito. Tal cual. Fixo así gafas, pero bueno. Tal cual quedó. ¿Qué es? A vostede. Non está sin acabar. Xa se ten... Iso é un ex-homo! Ai, ese mono ten pinta de... Non, muller, non. É máis guapa, non lle saliu moi favorecida, non, a verdade, pero non lle diga nada, porque... É horrible! Que? Como dixo? Iso! Non chores, muller, non chores. Xa fixeche chorar a miña irmá. Tranquila. Estás facendo chorar a miña irmá, eso non se perdono, Chores. Non. Díxalle que é bonito, díxalle que é bonito, díxalle que é bonito. Dille que bonito. É moi guapa, muller, non chores que te pos máis fea. Bueno, máis fea. Non chores, muller, non chores que despois imos aos churros. Estou vendo, apreciando o valor. Díxalle que é moi bonito. É precioso. Sí, verdad. Iso que ainda non acabei, Se ten que ir renovar o carné, xa lle vale de foto tamén. Estou pensando que estaría moi ben expoñelo polo seu valor artístico. Poñelo non, pero colgalo vale tamén. Sí, e colocalo aquí na clase, pero é mellor polo lado de fora da clase. Para qué? Coge por fora que así que... Mire, Así se camilla, vai se por camilla. aquí e me lo Se camilla. colgar tranquilamente. Sen ningún Coge tipo con de, cuidado. Vai poniendo de un pouco máis. problema. Vai un ¿sabe? pouco máis para lá. Ningún tipo de problema. E vou no colgar Vai, vai. aquí. Aí vai. O meu cadro. No, como un cadro quedou ela. Mira que é encima da furgoneta, Dios mío. Non quero. Non é a nosa, No, non é a nosa. no. É outra furgoneta. Esa é unha Ford. Pois mira que nadie lle mandou tirarse. Sempre se nos tiran e esta que parecía buena persona do extranjero. E vai e tirase en baixo. Bueno, ela tiña bo justo tiña o no oído. Tiña justo refinado. Colleu a vara e tirouse Colleu abaixo. a vara, venga.